último partido da primeira volta do ano, esta tempada tan atípica. É un partido tamén difícil de analizar. Creo que moi condicionado primeiro polo estado de terreno de xogo, que daba a sensación, ou polo menos desde fora, que podía haber difícil manterse, facer os apoios, o balón non circulaba sempre igual, había moito riesgo a cometer errores que, bueno, pues que nos costaran caro. Eso provocou que, bueno, non tuveramos a fluidez de outros partidos, pero sí que, bueno, encontramos nesa defensa adiantada que facía o Estradense, con esa línea de 5 situacións que cada vez que dábamos 2 pases á espalda deles había espacio, había peligro, e tendo un xogador como a min, creo que aproveitamos ben e fómonos 2-0 ao descanso, nesa ventaxa que sempre deu 2-0, que, bueno, sempre perigosa, e máis na situación que estábamos, e arrancar o segundo tempo, igual que non o vin, pero creo que un golazo que te mete con 2-1, dalle vida ao rival, a ti entran as dudas, o campo non permite volver a ter ese control que buscábamos, e si que o eles adiantaran unha vez máis o equipo a ir a polo empate, porque xa vas perdendo, os equipos solemos a ter pouco que perder, pois arriesgas máis. Houve situacións para meter o terceiro, pero non está de quiero ese gol de tranquilidade. A tranquilidade non vai ahora mismo con nós, ao final, sufrindo, conseguimos 3 puntos que bueno, polo momento da tempada, por acabar a primeira volta, por irnos de vacación, por moitas cousas, creo que necesitábamos, e tamén que merecíamos, sobre todo os xogadores, en canto a esforzo e compromiso. Un aplauso grande polo que fixeron esta primeira volta, e agora pois descansar, que nos fai falta, analizar cousas e volver con máis enerxía, si cabe, para estar á altura unha vez máis da xente, que hoxe non sei a entrada, pero volvemos a sentirnos cerca. Eso para nós é un extra moi importante, así que quizá estos 3 puntos é para eles, bueno, que teñamos paciencia, que seguro que si todos somos responsables, pois pronto volveremos a esa normalidade. Esperemos que co equipo pois agradando e dando alegrías. Y lo importante era ganar, y se consiguió. Al principio hubo una primera parte intensa, al principio no entramos muy enchufados, pero poco a poco fuimos dominando el partido. Y bueno, en la segunda parte también entraron ellos un poco más fuerte que nosotros, pero supimos después del 2-1 calmar el partido. Y bueno, pues por suerte, y bueno, bien trabajado. Contento por la victoria de hoy, hemos sumado 3 puntos. Yo quiero decir que muchas gracias a la afición por apoyarme el día que tuve el grave accidente de caída de cuello, y esta victoria va para ellos. Esperemos conseguir el 2021 más puntos y conseguir el objetivo, que al fin y al cabo es meterse en los playoffs.